papá, ti estás seguro de que non podes tocar o piano? Como vou poder? Mira como me deixan os dediños estes dous. Que indecencia. Fermín, lémbrame que se algún día topamos dous caseiros que traballen de balde, botemos a estes dous. Si que fas ti mellor listo. Non berremos, agora o importante é sair do apuro. A de Feixos está a piques de chegar e nós necesitamos alguén que interpreta a peza do señor Marqués. Algúnha idea? Volvo a decir. Hai un mono no Club Ladies que toca o piano. José Antonio. Papá macho, José Antonio, xa che dixen 1000 veces que toca facendo playback, colega. Pô, como toca o paisano? Temos que pensar algo. Algún dos aquí presentes sabe tocar algún instrumento? Eu. Fuertemente. Levo anos xa dándolle. Cobrando nada máis que os 10 últimos. Pero levo 45 años tocándome los cojones. Antonio, por favor, que non estamos para bromas. No, se non é broma. É verdade que os toca. Os seus amalos dos demais. Fuertemente. Bueno, xa está ben, por favor, Que vulgaridade. Cuidado. Falache tú de tocarse. No, non quero dicir nada. Sales do baño sudando como un becerro. Pero, Antonio, ¿cómo te atreves? A mí no me... ¿Qué tienes que decir mal? ¿Pero cómo puedes decir eso? No me vengas con rollo. Te paso. Pero, ¿cómo me ¿Por vengas? qué? Eso no me hace... No. Tucho, tú sabes tocar o piano? Bueno, onde vai? Pero tú onde aprendiste a tocar o piano? Vendo a Marqués. Vende o señor Marqués na máis. Bueno, ela máis a Richard Clayderman cando era pequeno. Ai, pero isto é unha maravilla. Estamos salvados. Veña, Tucho, sabes tocar algo máis? O que queiras. Correos. Veña, tócanos aí, a ver que máis sabes. A ver. Bueno, como se senta xa o paisano. A ver, tócanos aí unha pieza. Bueno. Bien tocado. No, uy. Ah, che non vistes nada, Eida. Que mal. Ahora Carmán cambiada. A ver. É disléxico. Bueno. E que máis, Tucho, que máis sabes? Macho, estou ahora probando unha nova que é moita criminal, Vale. colega. Bueno, cas maus por detrás. Ainda non toco nada, o día que chegue vai ser bonito, macho.